O Black Friday afiánzase na nosa comunidade. A campaña de vendas estadounidense chegou ao noso país a través da internet, pero na actualidade case todos os pequenos negocios súmanse a esta iniciativa e rebaixan os seus produtos o último venres de novembro. Este ano, e dada a situación actual, o Black Friday preséntase como unha gran oportunidade para o comercio local. Pues bueno, con unha necesidade imperiosa de vender, non? Porque estamos pasando un momento moi complicado. Entón, pois, creemos que, bueno, pois, que vai a ser unha maneira a ver se a xente se anima de vir, aínda que, bueno, estamos dándonos conta de que a xente non nos está deixando de lado, senón que está, bueno, intentando mercar aquí no comercio local. Que pasa? Que cas prohibicións e con todas estas restriccións, pois, bueno, costa máis arrancar, non? Cada establecemento aplica os seus propios descontos, chegando en algúns casos a metade de prezo. Bueno, pois eu penso que hasta un 50% incluso podes atopar en algún tipo de establecementos. A verdade é que os descontos son importantes e, bueno, sobre todo mirando de cara ás fechas de Nadal, que incluso xa non é nos descontos, sino as devolucións, que ás veces, pois, bueno, non se podían facer pois con tanto tempo. Sin embargo, este ano sí que estamos notando, sí que estamos vendo que a xente permite facer as devolucións incluso pasadas as épocas de Nadal. Os pequenos comercios súmanse a esta campaña para facer fronte aos descontos da internet. Dende Zona Aberta sinalan todas as vantaxes que supoñen para os clientes mercar no comercio local. Home, primeiro porque o asesoramento é completamente diferente, quero decir, é un trato moito máis personalizado. Despois tes o produto xa na propia tenda, levas o produto no momento que o compras, e despois, bueno, estás axudando a economía local. Evidentemente, eso é importantísimo. Non só beneficia o comerciante, senón, evidentemente, se beneficia toda a economía local. Moitos negocios comenzaron xa rebaixas este luns e ampliarán as ofertas ao longo de toda a fin de semana. Os comerciantes lembran que os seus comercios son seguros. Agardan que os clientes se animen e acadar así unhas cifras importantes de vendas.